Iso é unha pesadilla, estes días xa non sabemos que vamos a facer, nin a que vamos a recurrir, nin moito menos. Así de contundente se mostraba o patrón maior José Antonio Pérez. Na última semana, ata 7 barcos sufriron a visita dos cacos, algún ata en 2 ocasións. Esta semana foron 7 barcos. O máis grave, por dicir algo máis grave, foi o Virgen Amada, que tanto lle foron roubar o miércoles, repuxo os cristales, repuxo todo por onde entraron a roubar, e o viernes, do viernes para o sábado, se lle foron a roubar outra vez. Volven a romper cristales, e entraren para dentro, e bueno, sabemos como o problema que temos con este puerto, que cada día está peor, cada mes que pasa aquí está máis aberto cando que estaba antes, máis descoberto, e non temos solución, aquí non, isto cambia ese sistema, ou teremos que dormir aquí nos barcos. Eu ainda falei aí pouco ca policía, esta me dixo que estuveron de noite por aquí, tanto en coche, dun xeito, máis de outro, controlando, pero bueno, non van a estar toda a noite aquí, a verdade, esta vez se dita. Isto teremos que buscar unha solución rápida, como sea, porque agora xa roubaron aparatos, roubaron televisións dos barcos, artes de pesca de traballar, combustible, bueno, un pouquiño de todo, non? Dende a confraría culpan a Portos de Galicia desta situación, como ente responsable da seguridade no peirao. Nada, Puertos non fai nada. Puertos é o que sempre che do mismo, que esta cousa das forzas públicas que teñen que estar a vigilar e mirar, e nada. Pasan os meses, pasan os días, e seguimos ca mesma, e bueno, xa che digo, teremos que buscar os mariñeiros, dormir aquí nos barcos ou facer algo. Isto xa se vai sendo, como che diría eu, como digo os mariñeiros, transmíteme todos os días, isto xa é insostenible. Isto non sabemos como erradicalo. Isto aquí estamos ao lado das embarcacións, coches por todos os lados, e aquí, xa che digo a verdade, isto é un sin vivir, non sabemos que facer. Ademais, aquí hai xente que sabemos que se dedica a iso, a roubar, que están identificados, a ver, iso sabémoslo todo o mundo, vémoslos aquí a diario, pero se nadie os pode botar fora daqui do puerto, non se pode erradicar. É certo que non toda a cousa deles. Hai bandas que están organizadas porque levan motores, xa che digo, para levar un motor novo dunha embarcación que estaba dentro de outra embarcación, e iso hai que estar ben organizado, que os motores pesan moitos kilos, non? E sabemos que isto xa se nos vai das mans. Entran adentro dos barcos, levan a televisión, levan unha sonda, levan un plotter, cousas de moitos cartos, e para a semana, aos 2 días, se volven a entrar outra vez, e aquí non facemos nada.